Os cadetes de Chantada acaban de firmar un espectacular inicio de tempada despois de impoñerse esta fin de semana a domicilio ao Ribeiro por 1-3. Os de Juan comezaron perdendo, pero nos derradeiros minutos deronlle a volta ao marcador. Os resultados están acompañando esta de hora, pero todos os partidos estiveron moi disputados. De feito, outro día, a falta de 20 e pico minutos, perdíamos por 1-0. É certo que, desde o meu punto de vista, foi o mellor partido que fixemos hasta de agora e iso permitiu-nos remontar. É moi importante que tanto o adestrador como os xogadores sexamos conscientes de que isto non acaba máis que de empezar e que ainda nos quedan moitas cousas por corrixir. Debemos traballar duro en todos e cada un dos entrenamientos, porque, como comentaba a semana pasada, pois somos un bloque bastante novo. Espero que os resultados positivos nos sirvan para ver que estamos no bon camiño, pero non para coller un exceso de confianza ou deixar de traballar como estamos facendo hasta de agora, porque iso podería levarnos a dar un paso atrás que espero que non demos. O adestrador non quere que os xogadores se confíen e que o bo inicio non sexa froito da casualidade e se manteña no tempo. Competimos os 3 partidos ben, se ben é certo que o mellor o segundo partido contra o Ourense Besi que tivemos algo de fortuna, creo que nos outros 2 partidos pois fomos merecedores do triunfo, pero bueno, levamos 9 de 9 que está traballado, foron partidos ben disputados, pero non nos debe, como digo, desviar do obxectivo inicial, que non é outro que disfrutar, aprender e tratar de mellorar semana a semana. Pois para sabelo, a vindeira cita será no Sangoñedo ás 12 da mañá. Enfrontaránse ao Arrabaldo, que aínda non gañou ningún partido. É un rival que ato de agora non conseguiu puntuar, pero tamén perdeu os seus partidos por resultados relativamente axustados, co cal, polo que se ve nestas xornadas iniciais, parece que a Liga será bastante competida entre todos os conxuntos, co cal, se nos fixamos na clasificación, pois seguramente cometamos un erro e levemos un disgusto sábado, co cal o que debemos facer é traballar durante a semana, tratar de sair concentradiños como outro día pois esta fin de semana e así partido a partido. Por outra banda, segundo nos informa a crónica da páxina web de SD, os xuvenís empataron sen goles ante un Gondomar que deixou moi boa imaxe no Sangoñedo e que incluso se puido levar os 3 puntos. O encontro comezou igualado e o primeiro achegamento perigoso sería un disparo de Seso que se iría cruzado. Co paso dos minutos os visitantes comezarían a apretar e Ferreiro tería que intervir ben un par de accións para evitar o tanto visitante. Co 0-0 chegouse ao descanso. Na segunda metade incrementouse o dominio visitante, pero as ocasións non entraron, primeiro gracias a un paradón de Ferreiro e posteriormente cun bo disparo ao pau. Intentou responder o Chantada, pero de novo o disparo de Seso marchou demasiado cruzado. Co paso dos minutos o encontro igualouse en forzas e desapareceron as ocasións, polo que se viviu un tranquilo final de encontro no que se repartiron os puntos.